Ola, son Aurora Ravela e veño falarvos de tres conceptos que adoitan provocar certa confusión: identidade de xénero, orientación sexual e expresión de xénero. Imos alá. A identidade de xénero é a categoría coa que te identificas na construción social de xénero da nosa cultura, home ou muller. Es cisxénero cando te identificas como muller e tes xenitais femininos, ou es home e tes xenitais masculinos. En cambio, es trans se es muller e tes xenitais masculinos ou es home e tes xenitais femininos. Esta forma de concibir o xénero é o que se denomina binarismo de xénero. En realidade, a identidade e o xénero é moito máis diverso. Existen persoas non binarias, xénero fluido, etc. E os xenitais non son sempre masculinos ou femininos. Existen as persoas intersexuais que non encaixan nestas categorías. Despois está o tema da orientación sexual, que está relacionada con como nos sentimos atraídos por outras persoas. Aquí podemos falar de heterosexualidade, homosexualidade, pansexualidade, demisexualidade, asexualidade, o espectro é enorme. Hai tantas categorías como sentires, e simplemente son palabras para definir como nos sentimos atraídas por outras persoas. É moito máis sinxelo do que pode parecer. E despois está a expresión de xénero. Na nosa sociedade, homes e mulleres ocupan e habitan o mundo de formas diferentes. O xeito en que nos vestimos, nos comportamos e nos relacionamos define a nosa expresión de xénero en función de se encaixa coa categoría feminino ou masculino. Por exemplo, cando un home fala cun ton de voz agudo ou xesticula moito, interprétase que ten pluma, cando en realidade o que ten é unha expresión de xénero feminina. Moitas veces vincúlase a expresión de xénero coa nosa orientación sexual ou coa nosa identidade de xénero, e en realidade ten moito máis que ver coa nosa personalidade e a nosa forma de estar no mundo que co que nos atrae ou con como nos definimos. A presión sobre a expresión de xénero das mulleres foise reducindo nos últimos anos. Hoxe en día é moito máis sinxelo atopar unha muller que viste con pantalón, que non se maquilla ou que non usa tacóns, que, por exemplo, atopar un home que sí que usa maquillaxe e saia, por exemplo. Ao longo da nosa vida coñecemos, interactuamos e creamos vínculos con diversas persoas. Cando coñecemos a alguén novo podemos sentir desagrado, curiosidade, atracción, pero resulta que tanto as persoas como as nosas circunstancias son diversas e non determinan como nos temos que comportar, como vestir, que é o que nos atrae ou que nos sentimos. O desexo é unha construción social. Aprendemos a desexar segundo as nosas referencias e as ficcións que consumimos. Cada persoa sente dun xeito diferente. As palabras poden axudarnos a verbalizar o noso sentir e normalizar a diversidade. Coñecer diferentes identidades ábrenos a porta da diversidade e do autocoñecemento, pero as etiquetas son unha arma de dobre filo. As categorías limítanos porque pechan a realidade, pero ábrennos portas que validen a nosa propia forma de habitar os espazos. O desexo é libre e medra co xogo. Medrar sexualmente tamén implica aprender a escoitar o noso corpo, coñecer con que persoas queremos compartirnos e que é o que nos gusta. Que vos queirades moito, sempre con consentimento, precaucións e responsabilidade emocional.